Cos apoios de 17 dos 31 deputados cos que conta a Corporación Provincial, por maioría absoluta, xa en primeira votación, Valentín González Formoso foi reelixido esta mañá como presidente da Deputación da Coruña. A súa investidura foi posible grazas ao acordo asinado previamente entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, que permitirá de novo reeditar un goberno de coalición na institución provincial para os próximos 4 anos. No seu discurso, González Formoso agradeceu os apoios recibidos para renovar un cargo que asume con humildade e orgullo, pero sobre todo coa enorme responsabilidade de seguir gobernando unha provincia que, segundo el, é o motor social, cultural e económico de Galicia. Orgullo, ilusión e agradecemento que son os meus sentimentos neste momento, pero sobre todo se les pesa o sentimento da responsabilidade. A inmensa responsabilidade de seguir gobernando unha provincia que é o motor social, cultural e económico de Galicia. Unha provincia que é a quinta potencia económica de España e unha institución que é bandeira e referencia non só en Galicia, senón en todo o Estado de como deben ser as deputacións do século XXI. No seu discurso trazou tamén cal será o seu programa de goberno para estes 4 anos, cunha aposta pola potenciación da colaboración cos concellos, a creación de emprego e a revitalización do rural, anunciando a creación dunha axenda rural provincial, para impulsar a mellora do nivel de vida e a fixación de poboación no rural coruñés. O capital humano é o máis importante para un territorio, o motor do desenvolvemento social e económico. Por iso, quero anunciarlles que na Deputación da Coruña impulsaremos a creación dunha axenda rural provincial que terá como obxectivos xerais apoiar a mellora de vida no rural, a creación de emprego e a fixación de poboación no ámbito rural coruñés. Xosé Regueira, do Bloque Nacionalista Galego, será o vicepresidente e como a portavoz do goberno provincial exercerá o socialista Bernardo Fernández Piñeiro. A sesión de investidura foi seguida tamén por numeroso público, entre os que se atopaban amigos e familiares dos novos deputados, e tamén diversas autoridades, entre elas o delegado do goberno, Javier Losada, ou o delegado territorial da Xunta, Ovidio Rodeiro.